Boa tarde, xa a noite, a todos e a todas. Nos últimos anos da ditadura franquista, do Manuel Pallas Vello, que nese momento era alcalde de Carballo, convocou a veciñanza a través de varios bandos municipais para tomar unha decisión ben importante, o lugar onde se ia localizar a nova Casa do Concello. A pesar dos tempos complexos e incertos que corrían, na convocatoria dese pleno aberto indicábase que a decisión se ia adoptar de forma totalmente democrática. Nese pleno, celebrado o 10 de xaneiro de 1972, e que, segundo contan as crónicas xornalísticas, foi moi concurrido, non sei tanto como hoxe, pero moi concurrido, entre a posibilidade de situar o novo edificio a continuación da Praza de Abastos actual, coa fachada mirando cara a Gran Vía, optouse finalmente, case por unanimidade dos presentes, por situalo na confluencia das rúas Cervantes e Colón. Polo que fai 50 anos, foron os veciños e as veciñas de Carballo as que decidiron que a Casa do Concello, o edificio que hoxe nos acolle, estea precisamente aquí. Por iso mesmo, medio século despois, tendo como fío conductor esa idea de que a veciñanza pode e debe participar na toma de decisións que adoptan os gobernantes, é importante que os que, de xeito eventual, exercemos o goberno, transmitamos que o Concello pertence ao pobo, porque os gobernantes pasan, mas a institución permanece. Por iso, as portas dun concello deben estar sempre abertas para a veciñanza, para vós. E por iso, os cargos públicos deben desempeñar o seu cargo con responsabilidade e con humildade, sendo sempre accesibles, esforzándose porque a distancia que a veces existe entre institucións e cidadáns non sexa tal. É para mí unha honra, precisamente como concelleiro de participación veciñal, darvos a benvida e as grazas por asistir a este acto de celebración do 50 aniversario do Concello, da Casa do Concello de Carballo. Esta é, sen dúbida, a vosa casa. E quero darlle tamén a benvida a persoas que forman parte da historia deste edificio, como é o caso de Manuel Varela, alcalde de Carballo do ano 1991 ao 2003. Benvido, Manolo. Como parte da historia do Concello son Sofía Pérez Alonso e José María Ameijenda Cuns, antigos traballadores desta casa. E, como non, darlle a benvida ao arquitecto responsable do deseño inicial deste edificio, José Manuel Rei Pichel. Imagino a responsabilidade que se puxo para un mozo carballés, como era vostede, recibir o encargo de deseñar un edificio tan importante e con tanta carga simbólica. E imagino tamén o orgullo que sentiu, porque estamos a falar nada máis e nada menos que da Casa do Concello do seu pobo. Porque os edificios, as construcións, son máis que formigón ou ladrillo, ferro e cemento. Poden converterse en símbolos dun pobo, elementos cos que te identificas e polos que te recoñecen. Carballo perdeu moitos dos seus símbolos co paso do tempo, iso é certo, mas tamén xerou outros novos. Nos últimos 50 anos, cada xeración de carballeses foi tapando vacíos e creando os seus propios símbolos colectivos. Para algúns de vós, Carballo é o mercado, a Praza de Abastos. Para outras, Carballo é a biblioteca do Rego da Balsa. Para outros, o depósito do Chorís. E para moitos outros, Carballo é a Igrexa Nova ou, como non, o edificio do Concello. Por iso aparecen no noso skyline. Por iso nos identificamos con eles. Podemos identificarnos máis con un edificio ou con outro, mas no que coinciden, estou seguro, as diferentes xeracións de carballeses é no amor que sentimos polo noso pobo. Todas e todos coincidimos en estar orgullosas de ser de Carballo. Así que, José Manuel, co deseño da Igrexa e co Concello fixeches unha contribución moi importante a ese sentimento de pertenza, a ese orgullo carballés. Pero antes de que nos fales deste edificio, que seguro que tes moito que contarnos, deixo-vos con dúas persoas que o senten como parte, este edificio como parte delas mesmas, polo vivido e compartido dentro destas paredes, que, como digo, son máis que ladrillo e cemento, que son parte de nós, parte do Carballo de todos e de todas. Deixo-vos xa, neste caso, con Sofía Pérez Alonso e de José María Ameijenda Cuns. Boas noites a todos.
En primer lugar, tanto Sofía como eu queremos darlle as gracias ao alcalde de Carballo por habernos invitado a este acto no que se conmemoran os 50 anos, o 50 aniversario da posta en funcionamento deste edificio como casa consistorial, da dedicación deste edificio ao servicio público de casa consistorial. Edificio que foi feito por un insigne arquitecto carballés aquí presente e amigo, que foi o que dirigiu e fixo este proxecto. No ano 74, nós estamos aquí, Sofía máis eu, porque no ano 74, cando nos trasladamos do que se chamaba o Ayuntamiento Vello, a Casa Consistorial Antigua, para aquí, traballábamos neste concello. Traballábamos aquí e éramos pouca xente, os que traballábamos al menos na administración xeral, nas oficinas do concello. E ao trasladarnos para aquí, somos os únicos, que desto vai a falar Sofía despois, que actualmente creo que estamos vivos. Por qué? Porque éramos dous rapaces. Eu, naquela época, tiña 28 anos e Sofía, máis ou menos, andaría por aí. Agradezco a invitación por un doble motivo. Por un lado, porque me fai recordar persoas, feitos e situacións que eu xa tiña archivada, olvidada no meu subconsciente. Rememorei a xente que traballaba naquela época aquí, que non sei se me faltará algún, pero acórdome de Paquito Astray, Argimiro Rei, o pai de José Manuel, Javier, Matilde, Justo Martínez, todos fallecidos. O alcalde era Manuel Bello Payas, tamén fallecido. Entonces, eso é un motivo polo que me alegro de haber recordado. E outro motivo é que volvín a entrar e a sentarme neste salón de sesións no que asistín a moitos plenos desde o ano 1974, en que nos trasladamos para aquí, hasta o ano 1995, no que me fun destinado como interventor ao Parlamento de Galicia. Esos eran os plenos, teño recuerdos importantes, sobre todo dos plenos que se celebraron na transición democrática, a partir das primeiras eleccións municipais, que eu creo que foron no ano 77, se non recordo mal, 79, na que Evencio entrou como concejal. E falando deso, Evencio creo que é o edil máis antigo deste Estado, deste país, porque foi... non máis vello, máis antigo, porque foi concejal en las distintas corporacións ininterrumpidamente hasta hoxe. E o día que se queira deixar a vida pública, creo que lanzo aquí a miña facerse unha homenaxe, pero non só a nivel local, isto a nivel nacional. Había que falar coa Federación Española de Municipios para que o organizase. Bueno, pero eu acórdome daqueles plenos, porque sobre todo na transición, unha época interesante, importantísima, que en España se fixo ben, ao menos para a miña opinión, naquela época, unha vez despachados os puntos de orden del día, que iban rápido, os distintos grupos municipales, non é que se ensalzaran, pero, empezaban debates ideológicos de calado, porque a época o merecía. E entonces, facíanse interminables, hasta que o Ministerio da Gobernación naquela época ditou unha resolución na que dicía que os plenos tiñan que acabarse no mismo día que se comenzaron. Entonces, eu teño salido daqui ás 12 da noite, cansado de estar aquí, pero eran plenos bonitos e interesantes. Outra cousa, a todos os que traballábamos aquí, a todos os funcionarios, nos facía moita ilusión trasladarnos ao edificio novo, porque era un edificio moito máis grande, moito máis espacio, era un edificio moito máis funcional e era un edificio moito máis luminoso. En ese aspecto, José Manuel acertou e seguiu as modernas corrientes constructivas que había naquela época para os edificios e oficinas, que tiñan que ser funcionales, amplios e luminosos. E este edificio aí sigue, despois de 50 anos, aí sigue sendo un símbolo da vida institucional e da vida ciudadana da Villa de Carballo. Non quería acabar sen facer unha pequena referencia
o Ayuntamiento Vello, como se conocía, a bella casa consistorial, obra de un arquitecto, que era o arquitecto da Diputación Provincial da Coruña, que se chamaba Julio Galán Carvajal, que fixo isto e puxose en funcionamento o vello Concello, o bella Casa Consistorial, puxose en funcionamento, estuvo en funcionamento de 1913 a 1974, no que se mandou, no que se tomou a decisión de derribalo, de demolelo. Para min, a primeira vez que eu subo ao Ayuntamiento Bella, a Casa Consistorial, foi cando vim tomar posesión. Eu tomei aquí posesión como no meu primer destino de interventor, unha vez superadas as oposicións, o curso selectivo posterior ás oposicións, o 20 de agosto do 69, sendo alcalde de Carballo, don Jacinto Amigo Lera, tamén fallecido. E entonces teñolle certo cariño, porque non era unha cousa nova para min. Eu, na miña xuventud, aunque isto sea unha frivolidade dicirlo aquí, na miña xuventud, sempre que podía viña ás festas de San Juan de Carballo. Eso, desde Malpica, salía da playa e viña para aquí. E aquí teño bailado moito na cera do Concello. Non sei se hai algunha persona maior que se acorde iso. Tanto na cera principal, que estaba enfrente da Casa San Ramón, como na cera lateral, que era máis intimista, que daba aos xardíns. Bueno, son recordos que me veñen desta época do vello Ayuntamento. O Ayuntamento foi feito por Julio Galán Carvajal, que era o arquitecto da Diputación Provincial da Coruña, e que fixo non só a Casa Consistorial de Carballo, sino tamén a Casa Consistorial de Ribeira, que era un municipio de población prácticamente igual que nós. E entón, despois marchou e jubilouse como arquitecto da Diputación Provincial de Oviedo. Eu guardo un gran recuerdo do vello Ayuntamento, do vello Concello, que estuvo en funcionamento desde 1913 hasta 1974, en que se acordou a súa demolición. A súa demolición, aunque se conserva un símbolo del, porque isto tereime estes días mirando isto, que se conserva o reloj de 4 esferas que lucía na torre do edificio. Bueno, iso entereime agora porque o leín de que estaba como símbolo dese vello Ayuntamento, estaba guardado no Museo Bergantiños de Carballo, que a su vez está ubicado no que era a antigua cárcel do Partido Judicial de Carballo, que eu a recordo que cando estaba funcionando todavía. Entonces, tomouse no ano 75, ou no ano 74, non recordo exactamente, acordouse a súa demolición, que prácticamente coincide co traslado para este novo edificio. Queda unha especie de recuerdo deste bello edificio, desta bella casa consistorial, porque se garda no Museo de Bergantiños, ubicado na antigua cárcel do Partido Judicial de Carballo, gárdase ali o reloj de 4 esferas que lucía na torre. Bueno, eu, de todas formas, esa decisión, e con isto xa pretendo acabar, esa decisión de derruir, ou de derribar, ou de tirar a casa consistorial antigo vello, pois non foi algo ben aceptado por todos os carballeses. E eu, aunque non son carballés nin de nacimiento e tal, pero síntome carballés, eu tamén estaba de acordo que non se debía de tirar. Ese era un edificio bonito, era un edificio que podía ser utilizado para distintos usos públicos. Entonces, con isto quero terminar dicindo que eu, que aunque non nacín en Carballo, nacín cerca, en Malpica, pero cando non nací en Carballo sempre me sentín carballés e me sinto carballés. E nada máis, e con isto dou por finalizado a miña corta intervención neste acto. Nada máis e moitas gracias. A ver, oye, se non. Xa está.
Mira, eu, aunque din que son moi faladora e considérome que sí, que falo moito, sin embargo, ante o público poñome nerviosísima. E neste momento dixenlle a José María que me representara, que falara un pouco en nombre dos dous. Solamente vou intervenir para facer como unha mención especial e un cariñoso recordo aos funcionarios e traballadores que estuveron naquel momento, cando eu estuve no Concello Vello, que coincidín con eles e convivín. Solamente isto, porque tampouco me quero facer pesada e para iso están os demais para falar. Son pesados. Para falar o que teñan que falar. Mira, naquel momento, cando eu entrei, además, acórdome de memoria, teño aquí unha esa, pero acórdome prácticamente de todo. Además, vou a pronunciar polos nombres, polos apellidos que eu me acordo e incluso polos apodos que tiñan, ou sea, cariñosamente, polo que se lle coñecía aquí en Carballo. O alcalde era Jacinto Amigo Lera, que naquel momento, cando eu entrei, prácticamente estaba exercendo de alcalde Pallas, porque don Jacinto xa estaba un pouco así. Digo don Jacinto porque era como conocíamos, non por poñerlle máis título cos outros que non van a ter don. De secretario, Ricardo Grasa Zubeldía, que era un señor que era canario. Interventor, José María Meigenda Cuns, que o teño aquí ao lado. Depositario, don Manuel Dosío López. Oficial maior, don Ergimiro Rei Villaverde, pai daqui do noso amigo José Manuel. Despois, en secretaría, estaban como encargado de negociado, que ejercía un pouco de secretario do alcalde, Manolito Pereira, Manuel Pereira Arribas, que era conocido, creo que ainda hai aquí alguén da familia, ao mellor. Auxiliares, Paquito Astray, Javier Pena, Blanquita Monteagudo, Matilde Cordero, e en intervención estábamos Justo Martínez, que despois pasamos para as oficinas generales, e Sofía Pérez, a que está falando. Despois, como conserje, que seguiu no Ayuntamiento Novo, Roque Antelo. Notificador, Juan Cambón Fieira, que ese sí que está vivo, pero está delicado, por eso non pudo asistir hoxe aquí. Despois continuou, a veces facía de notificador Luciano Castiñeiras, que estuvo tamén encargado na cárcel, e despois era policía. E despois foi cando continuou Manolo Cotelo. Encargado de obras, José Cambón Tendero, polo que o conocíamos todos. Non o digo con ánimo de, senón para que a xente se dé cuenta quen era. Encargado de xardíns, José, o de Pitoques, que agora neste momento non me acordo do apellido, mira que ainda é pariente meu. Pitoques. Encargado do cementerio, José María Bertoa, Chuquiño. Encargado do matadeiro, Francisco Cotelo. Isto todo saqueino eu, porque non puden falar con nadie, porque nadie, salvo xente da que pode estar aquí, pero xente da que estuvo polo Concello, nadie conociu a estos. Ou, polo menos, conociunos, pero non se acorda da maior parte. Francisco Cotelo, Paco do Matadeiro. Encargado de aguas, Ignacio Pardo Cambón, Ignacio de Paredes. Encargado de limpieza, Teresa Díaz, a Colasa, que se seguiu despois no Ayuntamiento Novo. Chófer do camión de basuras, Manolo Cándido, que estaba naquele tempo ali. E despois, é que os conto porque solamente éramos 30 en total, entre encargados, traballadores e funcionarios, 30. Había 10 policías que non me acordo quen era. O jefe era Vigo, que tampouco, non sei se era José, se era Manuel, non me acordo. O Pedro, creo que era. E os axentes eran Plácido, Manuel Vilariño, José Pallas, o da Lagoa, Abelino Fernández, o de Verdillo, que era o pai destes animadores de José Luís e de Luciano, e despois outro que tiña un fillo que se chamaba Héctor, que era médico e morrera de accidente, que non me acordo como se chamaba. Abelino xa o dixen. Ese era o pai de Héctor. E daquela o pai de José Luís, quen era? Porque era policía. Claro. Eu pensei que Abelino era o pai de José Luís, que conocíalos máis.
Bueno, eu sabía que eran dous de Verdillo. Un era Avelino e o outro era, o sea, un era o pai de Héctor, que era Avelino, e o outro sí que non sei como se chamaba, José Fernández. Vale. E despois Manuel Berto a Cholo, Francisco, que chamábamos Francisco Sereno, Francisco Fieira, ves? Francisco Fieira e Luciano Castiñeiras, que foi policía tamén. Aquí redúcese a todos os que estábamos... E de Barrendeiro estaba Cachón, que despois continuou Severino o xenro. Non había máis, nin traballadores, nin encargados, nin choferes, nin funcionarios. En total, éramos 30. E mira os que hai agora. E solamente quería facer unha mención especial e un entrañable recuerdo para todos eles que hoxe, por desgracia, non están aquí. E agora vais a dirixir a vos, neste caso, José Manuel Rei Pichel, que realmente foi o artífice do edificio, o ideólogo do edificio que hoxe nos acolle. Ilustrísimo señor alcalde, membros da Corporación Municipal, autoridades presentes, queridos veciños, amigos e amigas. É unha honra dirixirme a todos vostedes nun acto tan especial que non só conmemora a historia deste edificio, senón tamén o legado de Carballo e a súa xente. Quero comenzar expresando o meu respeto e agradecemento a todas as corporacións municipais, en especial aquelas que comenzaron coas primeiras eleccións democráticas que tan brillantemente citou José María Meigenda, o ano 79, e que contribuíron ao desenvolvemento de Carballo nas últimas décadas, que foron o goberno de Xosé Sánchez Vilas, de 1979 a 91, quen tivo a responsabilidade de liderar o noso Concello nos primeiros e complexos anos da democracia, Manolo Varela Rei, aquí a meu lado, de 1991 a 2003, cuxo traballo tamén marcou unha etapa importante para a nosa comunidade e, por suposto, Evencio Ferrero, que segue impulsando brillantemente o progreso de Carballo desde 2003 hasta hoxe. A todos eles quero expresarlles a miña gratitude e respeto polo seu servizo e pola súa contribución de Carballo ao Carballo que hoxe coñecemos. Permitídeme tamén un recordo moi especial, personal, lembrar a meu avó, pai da miña nai, Xosé Pichel Calvo, que foi concelleiro co alcalde Xosé Monteagudo na última Corporación Democrática da Segunda República. A súa dedicación ao compromiso con Carballo en tempos moi complexos, pero sempre co mesmo amor pola súa terra, son parte da historia que me trae aquí hoxe. Nesta ocasión tan especial, conmemorando xunto a vos os 50 anos da vida desta casa do Concello a que para min representou non só un traballo profesional, senón tamén un verdadeiro reto personal. Ese encargo chegoume cando tiña solamente 29 anos. Era novo, cheo de soños e proxectos e aínda que tiña certa experiencia, un proxecto como este significaba unha gran responsabilidade. Foi o entón alcalde don Manuel Bello Pallas quen, nun xesto que aínda lembro con gran afecto, dixo que o encargo que lle faría a un arquitecto fillo do pobo. El mo dixo en castelán, hijo del pueblo. Ese fillo do pobo era eu, aquel nacido e criado en Carballo. Antes do encargo, presentei o anteproxecto nunha reunión co alcalde e varios concelleiros. Mostrei os planos e unha maqueta de volúmenes onde, en detalle, tratei de representar o que consideraba que sería a Casa do Concello. Como en todo proxecto importante, este tamén estivo marcado por desafíos.
O primeiro, o tempo. Os prazos eran extremadamente axustados e o compromiso de entrega nos tempos acordados foi un reto considerable. Para que se fagan unha idea, o proxecto redactouse entre outubro e novembro do ano 1971. A licitación da obra polo Goberno Civil da Coruña o 17 de decembro dese mesmo ano e a adxudicación da obra tivo lugar 12 días máis tarde, o 29 de decembro de 1971, con un importe de adxudicación de 9.960.000 pesetas. A inauguración celebrouse o 2 de febreiro de 1974, é dicir, duración total de todo o proceso, desde o primeiro encargo hasta o final da obra, 2 anos. Pero non era só unha cuestión de tempo, senón tamén de recursos económicos e de moitos tipos. Hai que meterse nas fibras da sociedade dese tempo, non? Nese sentido, é xusto recordar o apoio de José Luis Meilán Gil, entón era secretario xeral técnico da Presidencia do Goberno, quen demostrou un gran compromiso coa nosa provincia e foi quen se volcou para que Carballo obtivese os fondos necesarios que se plantexaban. Logrou que entre os 11 concellos da Coruña que saliron á licitación fose o de Carballo o que recibiu o maior orzamento con 12 millóns de pesetas. Outro gran reto foi de naturaleza técnica. A complexidade do programa era considerable. Non só tiñamos que deseñar o espacio para o concello, non era o edificio o concello solamente, non? Senón tamén os xulgados de primeira instancia e instrucción, o xulgado comarcal, a policía e 3 vivendas. Integrar todas esas funcións nun só edificio requeriu non só esforzo, senón tamén a colaboración e o coñecemento de persoas clave. Nese proceso, quero lembrar especialmente ao magistrado Gonzalo de la Huerga e aquí o gran amigo Xosé María Meigenda, interventor municipal. Gonzalo, coa súa experiencia xudicial, foi fundamental para expoñerme as necesidades dos xulgados e plasmar adecuadamente os requisitos no proxecto. E Xosé María achegou o seu coñecemento para desenvolver e dar forma ás distintas funcións do programa, asegurando que cada espacio cumprise coas súas necesidades. Eu tiña un ano máis que ti, Xosé María. Conocíamos desde nenos. Sí, é certo. Eu iba a bañarme á playa de Malpica tamén, fundamentalmente a de Razo. E tiñas unha irmán guapísima. Eso é importante. Unha irmán guapísima. Eso é importante. Con unhos ollos que todavía me acordo deles. Pero máis aló dos desafíos técnicos e temporais, este proxecto tivo para min un significado moi personal. O lugar onde se construiría o edificio era o mesmo onde pasei boa parte da miña infancia. Os recordos deses días, dos amigos, das aventuras, naquelas rúas, están gravados na miña memoria. E cada paso dese proxecto sentín o peso e o privilexio de dar nova vida a un lugar tan especial. Aquí, no mesmo sitio onde hoxe se ergue a Casa do Concello, pasei algúns dos momentos máis felices e libres da miña nenez. E digo libres con plena conciencia. Naqueles tempos era un eixo fundamental para os veciños de Carballo, cheo de xardíns, os pabillóns, aqueles pabillóns con unhas cerchas para a celebración das feiras e o antigo Concello, o edificio do Concello. Que eu quería precisar aquí un tema moi interesante que plantexou José María Ameigenda. Efectivamente, era unha joia arquitectónica. Eu, sendo decano do Colexio de Arquitectos de Galicia, que fun bastantes anos, instituímos un premio xunto cos arquitectos de Asturias e León, Asturias e Galicia, porque Julio Galán tuvo un gran asturiano, tuvo unha relación con ese mundo de Asturias e ten ali edificios extraordinarios.
instituímos o premio Julio Galán Carvajal para arquitectos que presentasen as súas obras recentemente feitas nos últimos anos no ámbito de León, Asturias e Galicia. Era un homenaxe o mismo que ti faz hoxe, José María, a Julio Galán Carvajal. E dixeches outra cousa tamén bastante interesante, que eu creo que yo comentei ao alcalde onte, non? Ese edificio non debiu derribarse en absoluto. Porque ese planteamiento do espacio que temos hoxe, que é desde arriba, desde a calle arriba hasta baixo, que é toda unha plaza extraordinaria, chea de vida, ademais. Porque ahora, cando me acercaba, era unha felicidade. A xente nas calles, sentadas, disfrutando, se nota a felicidade. Entón, ese concepto de rectángulo de espacio así, podía quedar o edificio de Julio Galán Carvajal como un museo da historia de Bergantiños ou de moitas cousas, por exemplo, non? Perfectamente adaptable con unha ampliación, porque estaba terminado en Medianeiras, e con unha pequena ampliación do lenguaje arquitectónico actual, non? E o resto non habería, claro, mercado municipal, en aquel momento non había mercado municipal, sería xardín hasta as casas dos maestros, hasta as escolas. Pero, en fin, eso pasou, que sirva simplemente de reflexión e de compartir unha idea que plantexou José María Meigenda e que comparto plenamente, non? Non ten remedio a cousa. Neses anos, cada recuncho desta plaza era para nós un universo, un punto de encontro e de xogo, un espazo para a amizade e a convivencia. Coincido tamén contigo, Xosé María, que se tembra. Na praza e nos seus arredores atopábamos todos os elementos que encheían de lecer as nosas vidas. No vértice superior, na calle... Na Gran Vía, sí. Aquí perdíme ahora. No vértice superior estaba o Cine Cervantes, ao que tamén chamábamos o Cine de Torres, ou tamén o Cine de Arriba. E no vértice inferior, o Cine España, me parece que era España, que chamábamos tamén o Cine de Camaró, e o Cine de Abaixo. O de Rega foi moitos anos despois, alcalde. Eu xa era máis mozo. Eso foi máis moderno. Estaba moi longe xa. Este espacio público era un refuxio, unha extensión das nosas casas, que cobraba vida en datas especiais cando celebrábamos as nosas festas de San Xoán e San Cristóbal. Neses días a praza transformábase unha pista de baile ao aire libre chea de música e ledicia. Esta é unha verdade como un templo. A nosa vida xiraba en torno a estes lugares, que non se limitaban só a este eixo. As paisaxes tamén estaban marcadas polo río Anllóns e as súas ribeiras no bosque, San Martiño e a Cepeira. Hoxe, vendo este río canalizado, as zonas verdes que os circundan e o acompañan, sento unha gran ledicia ao ver como o entorno se transformou, mellorando considerablemente a súa esencia. Todas estas corporacións municipais fixestes un traballo admirable á hora de preservar e revitalizar estes espazos, dándolles nova vida sen perder o que se facía especial para nós. En esa viaxe ao pasado non podo esquecer o Parque Natural das Marismas de Razo e Baldaio. Aquel era un lugar, ti te bañabas en Malpica, José María, e nos bañábamos en Razo, e no río tamén. Aquel era un lugar aos que íamos os nenos en bicicleta ou no autobús conducido polo querido Tito de Lerio. Non sei se acordan ustedes de Tito de Lerio. Cos seus paisaxes intactos, era un refugio de naturaleza pura, un espacio de liberdade e conexión co entorno. Esa mesma riqueza natural que eu disfrutei de neno e que hoxe, afortunadamente, se mantén protexida. Era unha ledicia contemplala, aínda que facese vento ou a marea non estuvese baixa, as normas se disfrutaba del. As normas subsidiarias e complementarias de planeamento do ano 1981
que foi na primeira corporación democrática, me parece, sí. Deron seguridade xurídica para a protección dese espacio natural. Construir sobre o terreno onde un xogou e soñou de neno é unha experiencia transformadora. E deseñar este edificio foi un modo de devolverlle a Carballo todo o que me deu. Sempre crin que a arquitectura é un traballo en equipo. Sempre, en toda a miña vida profesional. Cada edificio é, en esencia, o resultado dunha suma de talentos, coñecementos e esforzos que o fan posible. Neste punto, quero mencionar ao meu amigo o arquitecto Pepe Cebrián, que me deu o seu apoio na execución do primeiro traballo que fixemos ao alcalde Pallas e a 3 ou 4 concelleiros, que presentarlle, antes do encargo, presentar unha maqueta de volúmenes e unhos croquis que fixemos para que eso se transmitise correctamente a la corporación e justificar tamén, antes del encargo, o que pretendía traballar. Tamén aos meus compañeiros aparelladores, Santiago Folla Cisneros na obra e Xoan Luís González García no estudio, que traballaron conmigo asegurándose de que cada detalle técnico do proxecto fose executado con precisión e profesionalidade. Igualmente a Miguel Silva, arquitecto cuya colaboración enriqueceu o valor técnico do proxecto. Este esforzo conxunto non sería posible sen o compromiso de Xosé Luís Amenedo Barral, director da empresa Construcciones Amenedo, cuya experiencia foi clave para afrontar as complexidades construtivas. Dende o ámbito arquitectónico, un dos conceptos nos que nos apoiamos foi a flexibilidade e a polivalencia nas distintas plantas. Este enfoque permitiu que, ao longo dos anos, o edificio poidese adaptarse ás distintas necesidades dos servicios, introducindo cambios funcionais sen grandes problemas técnicos. Eso se produxo, son testigos todos vostedes, nin grandes problemas económicos. Creo que esta versatilidade foi positiva para a Casa do Concello, un testemunho de como o deseño, co tempo, pode adaptarse a novas necesidades. Dende o punto de vista construtivo, quero destacar a estrutura do salón de sesións no que nos atopamos hoxe. Isto é un cuadrado, 14 por 14. E me encanta a mesa que diseñaches aquí, que é cuadrada, donde hai igualdade entre todos os grupos políticos. Isto é un cuadrado. 3,5, 3,5, 3,5, 3,5 e 14. Esta é a dimensión exacta. Eu sou un amante do cuadrado e do círculo. Un elemento innovador, as vigas estas. Foi un espectáculo a colocación coa grúa correspondente, o que permitiu unha solidez estrutural ao mesmo tempo que otorgaba unha gran amplitude e diafanidade. Aquí no punto medio de cada unha destas vigas hai pilares que sosteñen o edificio para arriba. Foi complexo explicalo e que a normativa técnica en aquel momento estaba moi anticuada. Hoxe, quizá non me hubiesen permitido. Pero hai seguridade absoluta. Pasaron 50 anos. É dicir, a volumetría, en canto deseño exterior, quero ser pedagógico. Gustaríame destacar a volumetría. Por certo, quero felicitar os que fixechedes o cartel, que aí está perfectamente especificado este concepto. A volumetría que define esencialmente o corpo compositivo, coa asimetría como principal mecanismo organizador. É unha resposta de rexeitar o que é a asimetría. É unha loita contra a asimetría. É unha resposta ciertamente revulsiva. A asimetría. Como mecanismo, corazón organizador de todo o espacio. Esta volumetría asimétrica
non só ten un fundamento estético, senón que transmite dinamismo e adaptabilidade, un concepto que 50 anos despois sigue estando vixente. Todos os cambios que se fixeron aquí están perfectamente feitos. Eu felicitei ao alcalde hoxe, que me gustou, incluso o ascensor, con ese hormigón visto que me encantou, que aquí o hormigón visto de fora desapareceu, pero polo menos queda o ascensor, o hormigón visto do ascensor, coño. Segundo, a xanela e o seu significado, que aquí a vemos moi ben. Optamos pola xanela horizontal. En francés, a fenêtre en longueur, de Le Corbusier. Era moi xoven e para mí Le Corbusier era un maestro. Co vidrio como protagonista. Un oco moderno que achega unha enorme luminosidade. As primeiras ventanas era todo vidrio, o que se movía era o vidrio, e solamente os marcos eran de madeira. O demais era todo vidrio. Ese concepto que quero transmitilo desde o punto de vista cultural e arquitectónico. Non? Outro aspecto, a ausencia absoluta de decoración. É un trazo característico da arquitectura moderna ou o racionalismo. É a forza abstracta da liña e do volumen, que tamén hai un esquema da liña e do volumen aí. Cris. Hoxe celebramos, e quero terminar pronto que me estou entendendo demasiado. Hoxe celebramos non só os 50 anos dun edificio, senón todo o que representa a Casa do Concello. A Casa do Concello é un símbolo de importancia do espacio público e da responsabilidade que conleva representar e servir a todos os cidadáns. É a casa da democracia. Este edificio foi testemunha do crecemento e evolución de Carballo e a súa historia como a nosa. Como a nosa historia síguese escribindo cada día. É unha obra que trascende o que foi pensada para o benestar da nosa comunidade. Hoxe vexo con satisfacción que segue cumprindo o seu propósito. Emocióname tamén ver como Carballo mantivo ao longo dos anos un compromiso inquebrantable cos seus espacios públicos de convivencia e o seu patrimonio cultural. Neste sentido, quero destacar a sensibilidade e o compromiso do alcalde Evencio Ferrero especialmente. Era o ano 2012. Tiven a honra de acompañalo nunha visita ao dolmen de Pedramoura no marco do Plan Arqueolóxico do Megalitismo. E en aquel momento tamén estuvo comigo Manolo Varela Rey, un minto. Por eso, como delegado da Consellería de Cultura na Coruña, que valioso é para un pobo preservar o seu patrimonio cultural e a súa identidade. E sobre este tema, me gustaría seguir mantendo conversacións con algún concelleiro que faría a entrada e con David. Perdón, Daniel. Perdón. O sea, que non quede hoxe... De acordo? Eu digo os dous claramente. Non quero rematar sin manifestar a miña gratitude tamén ao alcalde de entón, don Manuel Bello Pallas, que coa súa confianza e apoio me deu a oportunidade de dar un paso adiante e contribuir ao desenvolvemento de Carballo. Hoxe, volvo a toparme con sentimentos parecidos, pero xa non son o mozo de 29 anos, pero daquela asumía o reto con incerteza. Hoxe teño case 82 anos, unha familia con 3 fillos e 3 netos e un inmenso agradecemento cara ao pobo de Carballo por ter participado no seu crecemento e transformación. Que esta Casa do Concello siga sendo, por moitos anos, un lugar de encontro, de diálogo e de democracia avanzada. Que a democracia hai que cultivarla como se cultivan os xardíns, regando e cortando césped. Que Carballo continúe coidando do seu territorio, testemuña da nosa historia e legado para as xeracións futuras, porque, no fondo, máis alá da arquitectura, o que nos define como pobo é a capacidade de crear ámbitos físicos e naturais que reflicten o que nós somos e o que aspiramos a ser.
Gracias de corazón por permitirme ser parte desta historia entrañable e deste camiño. Moi boa tarde. Moitísimas grazas, Manolo Varela. Moitísimas grazas, José Manuel Rei Pichel. Moitísimas grazas, Sofía e Xosé María Meigenda. Moitísimas gracias a todos por acompañarnos e por celebrar. É verdade que os povos, cando celebran unidos determinados eventos, pois sempre permanecerán unidos. 50 anos dun edificio merece celebración. E ben está que se escoitara aquí que foi unha pena que desaparecera o edificio de Julio Galán. E incluso aí teño a discrepancia con José María, porque a min gustame máis o edificio original, tal como foi deseñado polo arquitecto, e non con esa modificación da torre do reloxo. En calquera caso, mirar para atrás ten que servir para non cometer os mesmos erros. Estamos no Salón de Plenos, lugar de celebración, pero tamén lugar de reflexión, de facer eventos. A verdade é que aquí fanse moitas bodas, agora xa moitas máis que don José, moitas máis. E tamén debates que son absolutamente necesarios, como ben apuntaba tamén o noso interventor, que ademais sentou as bases para que desde aquela o Concello de Carballo sempre fora un concello saneado. Desde o punto de vista da xestión económica, Carballo sempre foi un exemplo, e Xosé María xogou un papel fundamental para que siga sendo así. Eu non vou a decir todos os traballadores municipais que en este momento forman parte da plantilla. Sofía ten esa boa memoria, pero aquí en todo caso podíamos coller a lista e enumerar todos e cada un, pero ahora xa somos máis de 300, co cal estaríamos aquí longo tempo. Pero en calquera caso, eu lembro cando todas as dependencias municipais, todos os traballadores, agás os que estaban na rúa, como o personal do cementerio, dos xardíns, os que tiñanlle que dar co pau para encender a iluminación, todos collían do que agora é secretaría, parte de secretaría. Actualmente, os edificios municipais non é só este edificio que nos acolle agora a todos e que nos representa a todos, porque estamos atendendo en distintos espacios, procurando, ademais, que fora no forma de cuadrado ou rectángulo nas 4 esquinas de Carballo. Se vos fixades ou se reflexionades, Deportes está na zona do Chorís, os servicios sociais están pegados ao centro de saúde, tamén están o Protección Civil. Hacia o sur está o edificio de Cultura, todo o Departamento de Cultura, Conservatorio e Escola de Idiomas, e na zona do Campo da Feira está o Fórum, con personal municipal todos eles. Carballo foi medrando. Desde o ano 79, que é a primeira corporación democrática, o primeiro orzamento municipal eran 64 millóns de pesetas. Ora estamos traballando no orzamento para o ano 25, e para o ano 25, despois cas incorporacións que sempre que andan, que se poden facer, e esperemos que se poda seguir facendo, incorporar remanentes, pois Carballo xa superou en algunha ocasión os 40 millóns de euros. Os que ainda tedes a mentalidade da peseta podedes facer o cambio do crecemento que hubo en estes momentos. Eu tuve un alumno que, cando foi o do cambio do euro, estábamos todos obsesionados en como había que pasar de euros a pesetas. E el, que era tremendamente inteligente, dixo os demais compañeros, pero vamos a ver, a partir de ahora non vai haber pesetas, non? Solo vai haber euros. Eu vou á tienda, pago con euros,
e devólvenme con euros. Entón, para que quero saber o cantas pesetas son? Bueno, pois, os que ainda pensamos en pesetas, pensade que o primeiro orzamento do Concello do ano 79, o primeiro orzamento democrático, eran 64 millóns de pesetas. Que se fixo este edificio, como ben decía José Manuel, con 9 millóns de euros. Preguntamos onte... Perdón, 9 millóns de pesetas. 9 millóns de pesetas. Non, ahora non costaría 9 millóns de euros, pero sí superaría largamente os 2 millóns de euros con toda a seguridade. Non? Con toda a seguridade. Por lo tanto, foi unha boa inversión. Se o vendemos ahora, ganamos cartos. Non se trata de seguir caendo no despropósito de demoler o que ben nos representa. Non? Bueno, pois, eu desde aquí, aproveitando estas palabras, e xa moi brevemente, agradecer a todas as corporacións que fixeron posible esta realidade, a todos os traballadores e traballadoras municipais que fixeron posible tamén que Carballo sexa un exemplo de relacións humanas. Sempre procuramos que o debate sempre é necesario, pero que tamén se faga sempre desde o respeto do recoñecemento e pensando en que Carballo ten que convertirse en un bo lugar para vivir, e iso é o que facemos todos, toda a sociedade. É tremendamente reconfortante pois saír á Praza do Concello e ver esa praza chea de xente, expresándose libremente, xogando, ca tranquilidade de que se está en un espacio para uso de todos os veciños e veciñas. E como se vai transformando ese espacio da mañán que non se parece en nada como é pola tarde, dos fins de semana que non se parece en nada que cando fai frío. Bueno, pois eu creo que en esa transformación urbana e ir conseguindo as melloras do día a día para todos os veciños e veciñas de Carballo é no que estamos comprometidos. É verdade que eu tiven a fortuna de formar parte do Concello de Carballo, da Corporación Municipal de Carballo, desde o ano 79. Xa choveu, pero realmente o que nos levaron a esta longa trayectoria foron os veciños e veciñas. Hai cousas que se cometeron algún erro, evidentemente non se equivoca o que non conta, por iso pedimos humildemente perdón, pero tamén é verdade que hai un proceso de transformación que nos gusta e nos gustaría que todos nos sintamos partícipes e protagonistas, todos. De aí que tamén recoñecer a todas as persoas que formaron parte das corporacións e, sobre todo, especialmente, as persoas que lideraron as distintas corporacións e os distintos mandatos. Gracias pola asistencia. Ora estou mirando para o fillo de Folla Cisneros que está aquí, Iván, moi boa tarde, e que, ademais, algunhas das imaxes que estades vendo por aí foi o que nos facilitou. Menos mal que Folla Cisneros sí que tivo a profesionalidade de guardar esa documentación que hoxe sí que é unha documentación histórica. Como a historia témola que facer entre todos, pois gracias por asistir, e ora queda a parte máis amena e máis alegre que demostra que Carballo sigue sendo un lugar de festa e de celebración. Deixamos entón que unha parte do alumnado do conservatorio Mentras que o conservatorio, mentras que vos ides preparando, queremos entregar un pin conmemoratorio deste 50 aniversario a todos os membros da mesa.
aplauso para la serie. Non sei se hai máis, non? Sí? No? Acabastes? Hai máis? Sí. Ah, vale, vale. Se puede, si no.
Grazas á banda municipal, grazas a todos vos, a todas vos por asistir hoxe. Nada, como tamén forma parte da nosa identidade, da nosa tradición, disfrutaremos duns pichos que están esperando por nós abaixo. Así que, moitísimas grazas, a seguir facendo desta casa a casa de todos.